campaña de excavación arqueolóxica deste ano 2025 no Castro Sarridal está financiada pola Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, permitiu investigar o camiño de acceso ao recinto habitacional do Castro. A intervención soluciona o problema cronolóxico do torreón exterior defensivo que vai ser coetáneo ao resto da arquitectura relacionada ca construción do empedrado de acceso en época galaico-romana. A secuencia arquitectónica constructiva para o camiño consiste nunha nivelación do foso, levántanse dous muros que presentan un aparello e un recheo interior entre paramentos, que é o soporte sobre o que se construye o empedrado e o enlosado do camiño. Sobre este enlosado de época galaico-romana detectamos parte dun paramento e unha nivelación do século XVII, que sería para transportar material pesado para a batería costeira. Posteriormente, o que temos é o camiño actual realizado por Costas no século XX. Esta intervención vai permitir musealizar esta zona do Castro, este acceso orixinal da época galaico-romana, para que os visitantes podan ver e disfrutar o Castro Sarridal.